A educación forma parte sempre do futuro. Estamos tentando de analizar precisamente cal pode ser o futuro dende o presente. E o presente neste momento son os nenos, pero tamén son os pais e as nais. En definitiva, é o sistema escolar, é bo, é malo, hai cousas que cambiar, hai cousas que mellorar, ou, polo contrario, temos que facer borrón e conta nova. En todo caso, o que seguro que temos é que coñecer a opinión de todos os sectores. E precisamente para iso achegámonos e queremos achegar ás AMPAs. Hoxe están con nós membros da Asociación de Nais e Pais de Alumnos do IES número 1 da Estrada. Antes de nada, lógicamente, conocelos. Imos a empezar para coñecelos preguntándolle como se chaman e, por suposto, cal é o cargo que desempeña na AMPA. Empezamos pola miña esquerda. Ola, eu son Brígida e son a secretaria da AMPA. Ola, eu son María José e son unha vocal da AMPA. Ola, eu son Fernando e son o presidente da AMPA. O presidente, unha vocal e unha secretaria, a secretaria da AMPA, para falar de problemas, pero tamén, me imagino que de solucións. Empezamos, se che parece, polo presidente, por aquilo do cargo, e, bueno, pois, de alguma maneira, a historia, non? É dicir, cando nace a AMPA e, sobre todo, cal é a función que neste momento ten a AMPA no IES? Home, nace sobre o 2000. Bueno, cal é a función? Neste momento, bueno, as AMPAs participan activamente no centro, participan no que é a educación dos fillos? Sí, home, participan e intentan colaborar co centro nos problemas que xurden, non? O que pasa é que temos tamén pouca colaboración por parte dos pais a hora de reunións ou participar eles mesmos no día a día da educación do centro. Hai quen di que en vez de AMPAs, a Asociación de Nais e Pais deberían chamar ANNAS, por aquilo de que son casi sempre as nais as que están máis neste tipo de asociacións, nas xuntanzas, casi todas as mulleres. Sí, a maioría solemos ser mulleres, pero bueno, todavía, bueno, hai algún home que sí se anima, sí. E nombramos o presidente. Claro que sí, claro que sí. Cando salga, cal é o problema que ves ti, se é que ves algún problema inmediato na AMPA? Pois para min o máis importante é quizá a pouca colaboración por parte dos pais. Ese é o problema así máis que os pais se parece como que a educación dos seus fillos, ser da asociación de pais non forma parte da educación dos seus fillos, e creo que sí que é unha parte moi importante. Aquel adagio de que a educación é dos profesores pero tamén dos pais, cúmplese ou non? En parte sí, en parte non, porque se non tes colaboración dos pais é que hai unha parte que non se cumple. E no caso do vosso centro? Supoño que como na maioría. Pois mal empezamos porque realmente, bueno, estamos vendo, ou eu estou percibindo, non sei o seu presidente que mira ahora para min así tamén como dicindo, a ver que di este, estou percibindo de alguma maneira que os pais sí están interesados na educación dos seus fillos, pero desde a casa. Sí, non se mollan a hora de un problema ou poñer unha queixa, ao mellor sobre o transporte escolar, que é un dos problemas máis grandes que temos na educación. Díselle que poñan queixas para que exista a hora dunha reclamación ante a delegación provincial ou a xunta ter datos que presentar, pero a verdade é que non dinllo a AMPA como que é cuestión da AMPA poñer as queixas, non? Pero claro, nós podemos facer forza, pero tamén necesitamos a participación dos pais, senón... É que se a asociación de nais e pais resulta que só é a directiva da asociación a que fai a forza, pois dificilmente, claro. Mal vamos. Cal é o problema, se é que hai algún problema especialmente grave que tendes agora mesmo no centro? No centro? Home, grave, temos sobre todo dúas reivindicacións que se lle fixeron xa por escrito á delegación provincial. De momento non contestaron nada, non? Unha sería adaptar ali que temos unha rampla de terra, cando chove pois lava todo hacia a parte onde están os campos de fútbol,
e así mesmo tamén adaptala porque temos unha nena matriculada no centro con minusvalía física. E outro tema tamén que se lle solicitou á delegación foi que non temos donde realizar ningunha charla ou ningún acto para que acolla a todos os alumnos, non? Temos unha biblioteca, pero se queres realizar un acto, por exemplo, non sei, unha actividade no carnaval ou unha obra de teatro ou algo, pois non hai realmente onde meter os nenos todos. E temos un sitio que é idóneo, non? Debaixo do pabellón, que sería como un patio cuberto, que ali sería un bo sitio para adaptar un salón de actos. Esperemos que nos conteste bueno, en principio que lle conteste ao colexio, o escrito que lle fixo agora, o segundo escrito que lle fixeron, e se non pasaremos nos a facer outro escrito en nome da AMPA, a ver se a nos teñen algo en conta. Bueno, xa levaríamos 3 escritos, e toca ya a secretaria, non? Facer os escritos, porque outra cousa... Hai que darle trabalho. Ela é a secretaria. Xa, pero digo que... Sí. Claro que sí, claro que sí. E non hai unha certa desesperación cando un fai un escrito e outro escrito e outro escrito e non sei cantos escritos e resulta que só se quedan en escritos. Claro que hai desesperación, o que pasa é que vas a facer? Non ter moito máis que facer. Se tuveras o respaldo de todos os pais por detrás, pero os pais, é o que falamos antes, dan as queixas e saben que hai un problema, pero non queren dar a cara, non... Entonces tampouco non podes facer moito máis, porque non vas ir ali a presentarte, total. E os alumnos, os fillos, quere decir, eu entendo que se diga, oiga, usted non arregla isto, facemos unha manifestación, ou non sei, algo así, pero os alumnos do centro non ven a AMPA como, digamos, unha especie como de organismo aí medio... conchabado, permitídeme, cos profesores e tal, ou como ven a AMPA? Bueno, pois dependendo do momento. Cando o problema é grave e importante, os alumnos tamén se unen á AMPA e, de feito, en algún momento, cando houve así cousas moi graves, pois decídese facer unha manifestación, os alumnos son os que se moven entre eles e os que, pois, se non hai un problema determinado que non lle implica a todos, pero eles xúntanse normalmente para axudar a AMPA, sí. E tamén o problema que me vi, por exemplo, un dos problemas que acaba de falar o presidente, non? De que hai unha rampa que de difícil acceso, cando hai unha persona que ten necesidade de acceder por aí, me parece que xa non é que sea un problema grave, é que é absolutamente gravísimo, sobre todo porque estamos falando de un edificio público. Sí, bueno, pero xa sabes, non che din que non, pero as cousas van moi despacio, claro. Non din que non, pero non arreglan. Pouco a pouco, ao mellor, se pides 3 cousas, pois fanche ao mellor a menos costosa. Home, pero perdóname, botarlle cemento a unha rampa non creo que sea demasiado costoso. A verdade é que non, pero pediron 3 cousas á delegación, fíxolle, eu penso que era menos costosa, que era un tabicao pequeno, e claro, ahora estarán esperando o seguinte movimento, non o seguinte escrito. Porque isto, ao fin de contas, funciona así. É unha cuestión de mandar escritos e eles esperar a que se aburran realmente as AMPAs, porque... Bueno, pois saben vostedes que non é fácil, lógicamente, facer un escrito sabendo que non cho van ler, ou polo menos sabendo que non cho van contestar, pero é máis difícil xuntarse permanentemente para buscar solucións a problemas que, en principio, non deberían ser tan difíciles de solventar. Cando vos xuntades, non sei se habitualmente ou de vez en cando para analizar todo isto? Cando, a ver, procuramos facer unha vez cada trimestre, pero despois se hai algún acontecimiento importante que pues, haxa que xuntarse, pois chamámonos e xuntámonos, e se necesitamos unha asamblea xeral, pois se fai unha asamblea xeral sin... E cando a secretaria toca arrebato porque lle contestan un escrito, que? Xuntadevos? Digo, bueno, imaginadevos, non? Que agora vos contesten, vamos a arreglar a rampa. Pois entón automáticamente hai ou non hai arrebato e xuntase AMPA para, polo menos, felicitar a alguén. Ojalá pasara eso, nos xuntáramos, pero... Non pasa. É que, de verdad, que ou lle botamos humor, ou ahora mismo tiramos todo, xa. Sí, desde logo. Porque eu dou a impresión de que, é dicir, eu son pai,
e creo que hai cousas que os nenos non entenden, e unha desas cousas é a ineptitud. É dicir, poden entender que non se fagan cousas, pero que se arrinconen simplemente por ineptitud, eso creo que non o entende ningún neno, ou por lo menos non, creo que non debería entender. Sí, bueno, pues así en general hai a veces problemas así que todos os nenos os vañen padecendo e que a veces os pais tamén xo abandonamos, non o abandonamos, pero deixamos un pouco de lado porque son historias de nunca acabar. Historias como a do transporte, unha historia que ven de fai moitos anos, que sigue tendo problemas, pero que como a solución non se lle ve moi fácil, pois vai pasando, pero vai empeorando cada día. A vos meteron vos xa tamén o do transporte compartido? Tendes xa ese transporte compartido con xente? Sí, hai algunha ruta que bueno, trae a personal maior e sobre todo os miércoles, o día de feira. E claro, aí tamén crease un problema cos nenos, non? Porque moitas veces veñen os nenos de pé sin ter por qué, non? Collen máis xente da que pode traer o autobús e despois o que non paga son os rapaces. Claro, nós aí falamos este tema e bueno, pensamos que unha posible solución sería facerlle un carné a cada neno ao principio de curso bueno, o autobús no que ten que vir, o número de asiento fijo, aí o conductor do autobús sabe as plazas que van aí ocupadas e o que sobre pode, como non, vir personas maiores, pero ante todo son os rapaces os que teñen que disfrutar do transporte escolar. E a min que se me pareceu que mezclar touciño e velocidade que non era normal. En serio digo, É dicir, se hai un transporte escolar, hai un transporte escolar e se pagan impostos para que haxa un transporte escolar. Se fai falta outro autobús, non creo que sea tan complicado colocar outro autobús. Sí é complicado. Quietos porque sí é complicado. Sí é complicado. Non é rentable e é complicado, por lo tanto. Nada rentable, eu creo que non é nada rentable, porque cantas persoas poden vir no autobús? 3, 4, 5, depende das rutas, pero hai de zonas que veñen moi pouca xente no autobús. Cando tamén hai zonas que ven cos nenos ou a mellor o autobús pola mitad ou pouco máis. En parte sería pois non aproveitar tampouco non sería bo, pero claro, aproveitar hasta onde se pode. Non teñen por os nenos vir de pé, e que ademais non poden, non teñen, que non poden. Está prohibido. Está prohibido, eso está prohibido. Aparte de unha mala distribución das rutas, que, claro, falamos entre as ampas dos tres is, algún comenta que, por exemplo, pola mesma zona pasan 2 autobuses diferentes, e ao mellor un rapaz ten que ir a coller o autobús que máis lexos lle pasa, podendo, non sei, a principio do curso saber as paradas que hai e realmente poder elegir a parada máis cercana, non? E despois hai nenos que non lle dá tempo a comer o martes, que hai clase pola tarde, todavía hai algún neno que prácticamente ten 10 minutos para comer, que non lle dá tempo. Claro, é o último en chegar e o primeiro en marchar, e así nas zonas que son máis longe que non lle chega o tempo. Porque non hai comedor, claro, non é eso. Está previsto que vaya? No, en principio non. Solo sería un día, solo un día, o martes, pero bueno. Se non é a primeira vez que nos comenta unha nai de San Miguel de Castro que claro, que ten que estar na parada esperando que lle chegue a rapaza co bocadillo para que non lle dá tempo a ir a casa a comer. Claro que o problema é que ademais que se plantea, pues, no caso por exemplo do IES, que son institutos céntricos, no sentido de que ao entrar nesta fase, digamos, de educación, pues están moito máis centrados nos povos e demais, é que, por exemplo, a Estrada ten unha dispersión grande de poboación. Entón, ven un alumno de San Miguel de Castro, por poñer un caso que está na outra punta do centro da Estrada, por así dicilo, o tempo real que vai tardar vai ser de 20 minutos, media hora para chegar desde aquí hasta ali, prácticamente no autobús. No, levalle bastante máis. Mais? Sí, porque hai as paradas. Bueno, claro. Hai as paradas. É o primeiro subir e ten que recorrer, pois sabedes que zona para dar chegado e claro, é moito máis tempo. Sabucedo tamén, outro. Claro, o que de alguma maneira está, pois, un poquinho máis, un pouco non, máis avanzado, porque están nas puntas do Concello, non? Pero eso sí que xa o vexo de máis difícil solución. Bueno, creo que teñen que ir pois vendo ao mellor que parada se pode suprimir ou que formas pode haber
porque non é normal que o neno teña que comer en 10 minutos, porque además ten que ir á súa casa, que non é dicir, ten 10 minutos desde que chega a súa parada, dali ten que ir á súa casa, comer e volver, e non, 10 minutos non é suficiente. O servicio de comedor, dixemos antes que non existe, pero tampouco está contemplado. Non, hombre, está... hai un bar, unha cafetería ali, pero non, de momento non dá comida. Pois é outro problema máis. Bueno, estamos cos problemas, supoño que alguna cousa é positiva. Bueno, como vexo que usted miran por mí dicindo de que estamos falando, pois quero dicir, a educación neste momento está arreglada suficientemente como para que vos sintades satisfeitos ou pensades que non hai que darlle un cambio máis. Me refiero pois ao tema de alumnado, ao tema de profesorado, libros, etcétera, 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 e non me quero meter en máis porque entonces así que non. Bueno, a ver, a nós parecenos que, home, no IES número 1 existe moito diálogo entre o que é a dirección, os profesores do centro, cos pais. Eu creo que diso nos podemos queixar, pero claro, nós, desde o punto de vista de pais, pois ao mellor temos cousas que nos gustarían que se fixaran de outra maneira, pero bueno, pois nunca estamos ao mellor moi de acordo co fracaso escolar, pero bueno, son... Sí, que é terrible, o fracaso escolar é terrible. Claro, son cousas que temos que ir pois acercándonos un pouco. E ademais de ser terrible, ao fío do que dicías, ten outra particularidade, que é moi difícil saber por culpa de quen é o fracaso escolar. Porque os alumnos sí que se examinan, os profesores e os pais non. Sí, eso, claro, home, como en todo na vida non hai... Non, home, hai personas boas, hai personas malas, hai profesores boas, hai profesores malos. Claro, o alumno tamén ten que moitas veces adaptarse ao profesor. Non forma parte da súa vida, o mellor un ano ou dous que... Sí, forma parte da súa vida, e perdóneme que che leve a contraria, porque se o profesor é malo, o alumno ten que aturalo, pero que ademais a consecuencia vai ser a nota, e en unha sociedade onde a nota vai primar para sempre, queda marcado por esa nota, e o profesor non nos examina nadie, e ollo, non estou dicindo que sean malos os profesores, estou simplemente dicindo que a educación é de todos, non só dos profesores, nin dos alumnos, nin dos pais, todos xuntos, e ten que haber ese diálogo, e ten que esa evaluación permanente, exactamente igual que se mal un pai ou unha nai. Pois iso é un tema complicado, de evaluar un pai. Eu creo que hai que sacar a parte boa de todo isto, que si pois hai un profesor que polo que sea pois non é todo bo que debería ser, pois o neno terá que aprender que canto antes o deixe atrás será o seu premio, e nada máis. Escoitade, nenos, canto antes quede atrás todo vai ser mellor, seguramente. Hoxe imos terminando, porque, bueno, pouco a pouco imos achegándonos a todas as ampas da estrada. O tempo sempre en televisión é limitado, pero gustaríame, para rematar hoxe, que cada un de vos, de alguma maneira, fixese unha invitación para que participase ao maior número posible de xente na educación dos fillos. Xa non digo nas ampas, sino na educación dos fillos, porque sí é a obriga de todos, non? E, por suposto, parte da educación está nas ampas, está nos institutos, está nos colexios e está nas asociacións de pais e de nais, que son máis de nais, pero, bueno, tamén hai pais, aquí temos unha prova evidente, pois que están pendientes dos seus fillos. A mí gustaríame, sobre todo, que participaran máis tamén os pais, como decías ti, ainda que na nosa asociación, sobre todo na directiva, creo que estamos pareixos, non? Sí, creo que estamos. Debe ser unha cousa así un pouco rara. Non, é que fostes os que fostes a reunión, máis as mulleres, entón decidiron facer a asociación máis ou menos ao 50%, pero na reunión estou completamente seguro que non están ao 50%. Non, hombre, sempre hai un pouco máis de... Espera, que está movendo a cabeza, está movendo... A ver, como? Quizás algún nai máis... Pero ao 50%? Non, ao 50 non, digamos ao 60. 60-40, Sí. 60-40 está moi ben, entón, está moi ben. E entón rectifico e noraboa aos pais, de verdad, aos pais, a naisa, pero aos pais do IES número 1, despois miraremos noutros colexios se sucede o mesmo, por esa participación. Perdona porque foi unha digresión así rápida. Bueno, o que nos gustaría era que participaran moito máis os pais na comunidade educativa, nas reunións da AMPA,
que a hora dun problema que ou se dirigiran a AMPA ou ben o instituto, que ali teñen para poder facer reclamacións. Ahora mesmo tamén está xa aprobada a escola de pais dos 3 IES. Esperemos, en principio vais a facer conxuntamente, depende tamén do número de pais ou nais existentes, despois cada centro faría individualmente. Esperemos que asistan os pais, porque temos moito que aprender nesta vida. Supoño que non nos poñerán nota, non? Pois non suspendemos seguro. Suspender, claro que suspendemos, porque os temas vamos levando a base de golpes. Decían aí non moito en unha universidade que se fixeron evaluacións, os alumnos facían evaluacións dos profesores e que prácticamente non aprobaba ningún. Algo máis para rematar xa? Bueno, pois eu iso pediría aos pais que colaboren o máximo posible. De feito, no centro hai un apartado para que os pais colaboren que a educación dos seus fillos, que é o club de lectura, onde cada mes e medio hai unha reunión onde se comenta un libro que previamente nos deron, e que sería importante que os pais participaran en eso tamén. E despois outra pequena cousa que quería decir, aproveitando que estamos na televisión, que pois hai pais que din, eu non teño tempo, eu non podo. Bueno, pois ahora mesmo estamos pasando a cuota da APA ao cobro, pois é unha forma máis de colaborar e de ser socios da APA, pois ingresando esa cantidade. Canto paga? 10 euros. Pois non é precisamente moito. Non é unha cantidade. Chega para fora. Pero é unha forma de ter un respaldo dos pais. Sí, claro. Daí é onde se saca unha lista de socios que é pois un pouco a xente que representamos. Pois toca pechar o... Eu casi digo o mesmo que eles, máis participación, que nos temos que preocupar todos bastante máis e que a veces onde nos parece que non hai nada, se miramos ben sempre pode haber algún pequeno problema que se tuéramos todos xuntos se podía solucionar máis fácil. Ser pai non é fácil. Ser fillo, supoño que tampouco. Eu tamén fui un fillo e sei que non é fácil. Ser profesor non é fácil. Pero entre todos podemos intentar conseguir que sea polo menos máis levadeiro. Esta televisión quere brindarlle aos pais e ás nais e aos pais a posibilidade de expresarse en un medio de comunicación simplemente para achegar as inquietudes, os problemas do centro. Seguramente a moitos dos responsables do centro, ou a responsables políticos ou responsables burocráticos ou burrocráticos dos distintos centros, lles moleste. Eso non é o noso problema. O noso problema é que os nosos fillos teñan a educación que se merecen. Para eso é importantísimo que funcione o sistema educativo. Non se pode estar día tras día dando voltas alrededor da mesma columna, porque o único que se fai é gastar o chan, pero non se crea ningún tipo de perspectiva. E os nosos fillos necesitan. Moitas gracias aos tres, de verdad. Sorte nese traballo difícil que é ser pai e ademais ser membro de unha asociación de pais e nais, e que esa sorte tamén é que por fin empecen a contestar con feitos e non con cartas as cartas que se lle mandan dende AMPA.